Os muradáns Juan e Perpetuo Málvarez foron nomeados fotógrafo histórico por a Deputación. Este reconhecemento está enmarcado na nova edición do Premio Casado. Comezou a semana de actividades do Premio Casado de Creación Fotográfica co reconhecemento o fotógrafo histórico en muros e continúan cos obradoiros de fotografía no Centro Ágora da Coruña a cargo do gañador do Premio Pulitzer Emilio Morenati e da editora gráfica internacional María Mann. A Casa da Cultura de Muros acolleu o acto institucional de recoñecemento a Juan e Perpetua Málvarez, a primeira muller en recibir este recoñecemento. Na gala participaron a alcaldesa da localidade Inés Monteagudo, o deputado de Cultura de Deputación Xurxo Couto, a neta de Juan Málvarez, Josefina Málvarez, e o fotógrafo e comisario do premio Xurxo Lobato. Oxe, maña, é a quenda dos obradoiros, xa que se desenvolverán dous talleres no centro agora. Estarán impartidos polo gañador do Premio Pulitzer Emilio Morenati e pola editora gráfica internacional María Mann.